mismo. Si pensamos en sectores punteros, na investigación, nanotecnología, biotecnología, no estemos aquí xente con capacidad de que innova, pero esa, ese país non se deixa ver, porque tampouco interesa, ¿no? Porque eu creo que a idea fundamental é que pensemos que por nós mesmos non somos capaces de facer nada. E eu creo que a idea máis revolucionaria que temos que meterlle na cabeza a xente é que nós como pobo temos moita capacidade para facer cousas. Pasa que temos un marco que a veces nos limita o que como país somos capaces de dar. O outro día, non lembro, pues non sei se foi nunha xuntanza con un dos reitores, non sei se foi co reitor da Universidade da Coruña, claro, decía, claro, o goberno vasco ao final lle ofreceu un contrato ao principal investigador que tiñamos aquí en nanotecnoloxía e, sin embargo, aquí o goberno galego mirou para él e deixou no marchar. Non, pues, esa é unha estrategia diferente de dous gobernos, non? Pero en que área de construcción traballaba ese investigador? Na moi pequena. Ah, na moi pequena, claro. Na nano. Eso que é unha das grandes revolucións para todo o que ten que ver, bueno, os medicamentos, bueno, que digamos das grandes apostas, non, do futuro para que logo ya ter aplicacións en moitos ámbitos. E nos aí tiñamos unha equipa punteira e non la ficharon.